Ben, bueno, todas estas cousas están recollidas na guía, así que imos pasar ao segundo capítulo, que é un pouco o que disparou o detonante deste proxecto, non? Da guía ninja do ilustrador, que era unha tendencia moi perxudicial, que colleu auxe hai poucos anos, sobre todo a partir da crise, non? Da crise económica do 2008 para cá, que é o traballo especulativo. Bueno, estamos aquí entre xente do gremio, así que podemos fedellar aquí sin... Ben, vale. Aquí vedes a viñeta de Bernal, que resumiu moi ben en que consiste o traballo especulativo. Que consiste en pedirvos traballo sen pagarvos nada, basicamente. Un traballo X, pode ser unha parte dun traballo ou un traballo na súa totalidade, polo papo, pola patilla, e é unha tendencia que se estendeu moito, moitísimo, e é unha tendencia moi perigosa. Ata chegar ao punto de concursos, non? Sí, logo veremos exemplos de concursos e tal, e, bueno, cousas así bastante surrealistas, non? Pero, bueno, aquí vedes a imaxe, tal como resumiu Bernal. Hai 5 cociñeiros que están facendo tapas para este señor, así, tan pancho, que se puxo aquí como un rancholo, e dice, bravo, todas as tapas moi ricas, moi xeitosas, pero estes 2 eurazos só poden ter un dono. Entón, de que situación estamos falando? Pois dunha persoa que está dicindo, voy a probar lo que haces, pero non te puedo pagar, non? Bueno, a ti tamén, vou probar. Pero, o sea, vou comer, facedeme unha tapa cada un, non? Imaginado con 5, pero só podo pagar unha. E vou nas probar todas. Entón, a ver, pero isto que... Non, hai xente que está metendo o seu traballo, o seu talento e o seu esforzo nunha cousa que non sabe se vai cobrar. É así de sinxelo, é absurdo, non? Sí, porque moitas veces piden probas específicas e vamos a facer un proxecto sobre tal tema. Todo o mundo que queira que envíe 2 ilustracións acabadas, te están dando o que se chama un brief en publicidade, non? Con todas as condicións que ten que ter ese traballo, igual imagínate, necesitamos 40 ilustracións, eu sabín e vivín de cerca algún caso destes, para unha web. Vamos a facer 40 personaxes para esta web. Vale, entón, pedimos 2, que nos mande a xente 2 rematados, e logo, entre todo o que cheguen, eleximos. Sí, home, sí, claro. Pois o mesmo dos cociñeiros que estades vendo aquí, non? Unha cousa que te pidan, mándanos o teu book con cousas, ou fainos un book específico con 3, 4 ou 5 cousas que podan encaixar no que buscamos, e outra que che pidan xa que lles mandes traballo feito expresamente para eso. Claro, é un encargo, xa, non? É un encargo. Eles o camuflan é como un pseudo concurso, non? E o premio do concurso que te levas o traballo? Pois estamos vos. Vamos. Claro, é que se vos parades a pensar un pouco, bueno, agora vamos a explicar, a ver un pouco cal é a mecánica das webs que saíron hai uns anos especializadas, as webs do chamado crowdsourcing, non que os palabras así en inglés sonan mazo entrepreneur, mazo cool, bueno, eso, en fin. Crowdsourcing, bueno, pois agora vamos a ver un pouco en que consiste o crowdsourcing, que é, digamos, a variante, a modalidade de traballo especulativo máis heavy, non? É a que, vamos, a que hai que pararlle os pés, ou máis. Sí, porque está de moda. Sí, vamos, aí, bueno, xa falamos aí de algunhas webs aí na guía, pero bueno, aquí explicamos bastante claro a mecánica. Temos un cliente ou unha empresa que acude á web, digamos que nos últimos anos apareceron webs, digamos, que se anunciaban como intermediarios entre as empresas e os clientes e a comunidade de creativos, de diseñadores, ilustradores, etc. Entón, pois chega un cliente e unha empresa e acuda á web de crowdsourcing buscando unha solución low cost, porque evidentemente isto é very, very low cost. E logo vos enseñaremos algúns exemplos. Ben, paso 2. A web de crowdsourcing. O intermediario lanza a oferta de traballo na súa página web, embolsando, por suposto, unha boa porcentaxe do orzamento que lle trae este señor. Porque, claro, o mundo sigue sendo dos intermediarios, vamos, por moita revolución digital, non, que estemos vivindo. Ben,
Aquí temos o lanzamento do New Job, sai un pao que é unha especie de moeda colgando ou podería ser unha cenoura. Participantes. Unha vez que a web de crowdsourcing saca a convocatoria, que pon, tenemos un nuevo reto para nosotros, hacer el logo, la imagen corporativa para tal empresa, no sé qué, y os vamos a dar una promoción, ¿no? Os vamos a dar a conocer y os vamos a pagar 2 bocadillos de pimientos, tío, Pero del piquillo, neno. Sí, bueno. Sí. O 2 fotos de bocadillo de pimientos de Instagram, vamos. En fin. Todos han de presentar os proxectos rematados. Isto moi heavy. Nestes concursos, por exemplo, había unha web, Aztribu, que, claro, o rollo é que era que o cliente decía necesito logo para, por exemplo, a miña cadena de pizzerías. Xa está, non había ningún tipo de feedback co cliente, porque normalmente un bo traballo de ilustración ou de gráfica o faz, hai un peloteo, hai un diálogo entre o cliente e o creador, non? O autor. Vale, aquí non había nada deso. Entón, ti tiñas que mandar o traballo, toda a proposta. Entonces, evidentemente, para poder pillar cacho, tes que mandar o traballo completo. Bueno, ti e toda a xente que se presenta. Todos han de presentar os proxectos rematados para que os examine o cliente. E o premio para gañador é o pagamento escaso polo traballo, o sea, 2 bocadillos de pementos. Que pasa? Hai xente, quen utiliza estes servicios de web crowdsourcing? Pois empresas, en general, cutres que non lle dan a importancia á súa imaxe e a gráfica, que é unha parte cada vez máis importante dos negocios, non? E collen e dicen, bueno, para que vou meter pastizal, chamar a un profesional guai para que me faga, non, unha imaxe de empresa guai, si aquí teño un montón de rapaces que me fan unha movida por 500 euros. Bueno, pois así está o tema. Por eso insistimos, non pasedes polo aro con isto. Si, é que aí solamente hai unha opción, que é non entrar. Non vou a pensar porque, joder, pero que isto pon a marca moi grande, ainda que cobre pouco, da igual. Mirade, a prostitución deixada para outros. Mirade, toda a vida os ilustradores, e nós que xa empezamos un pouco antes da internet, toda a vida nos viñeron co conto. Os cantamañás, os empresarios así pataliebres, o tal vez, sempre viñeron co conto de faimo gratis ou cóbrame pouco porque, mira, temos moitos contactos e te vamos a facer unha promoción do bueno, pero espectacular, vanche coñecer no mundo inteiro. Siguen agora con esa vaina, pero bueno, eso xa con esa vaina e con novas ferramentas. Eso é un tema que xa reflexamos na viñeta do seguinte capítulo. Ben, vamos a ver casos así un pouco bastante demenciales de prácticas de crowdsourcing. Isto é unha captura da webgrafica.com, que supoño que coñecedes. Telepizza ya tiene un nuevo logo de saldo. Telepizza acaba de presentar su nuevo logo. Por si alguien no lo recuerda, hacemos memoria. El día 25 de abril, la marca de comida basura ponía a subasta lo que nosotros denominamos el mercado de saldos del diseño, es decir, o sitio X de servicios crowdsourcing de diseño, el rebranding de su marca. Lo hacía en el portal en aztribu.com y el precio del proyecto era 1.000 eurazos. Te retiras ya. Wow, 1.000 eurazos. Una de las mayores cadenas de comida, basura o no, de España y parte del extranjero, que puede tener 300 franquicias. O sea, un sitio, una cadena que puede hacer una caja diaria de varios millones de euros diaria, ofrece 1.000 eurazos por su nuevo logo. Un logo que van a reproducir hasta el infinito, en todas partes. Vaya chollo, vaya currazo. Olvidaste un dato, creo que se mandaban unha pizza familiar gratis a casa cando entregabas o traballo. Sí, pero resesa. Esos empresarios, a xente, ao final traballas moito por poucos cartos, polo menos se tes fame que che den de comer. Bueno, seguimos aquí coa captura. O premio vai nos recibir o estudiante de cuarto de Publicidad e Relacións Públicas, que é o resultado ganador. La nueva imagen de Telepizza ha sido seleccionada entre 916 propuestas. 916 propostas, 916 persoas que se meteron un tute, o sea, que meteron horas de traballo e esforzo en mandar unha proposta gráfica que non saliu, e esas horas
horas que botou, que tirou o lixo, que non valen para nada, traballo de balde. Son unhas horas de traballo que mellor lle tería sido metelas, pois, por exemplo, nun proxecto personal. Ademais, isto é terrible, porque logo ve McDonald's e saca o mesmo por 700 pavos. Efectivamente. Aí vamos agora. Hostia, encima, entraron 916 gilipollas. o problema é que isto é fame para hoxe, é máis fame para mañá, porque se ti entras no aro e te apuntas este tipo de ofertas ruinosas de traballo, estás sentando un precedente. Se agora a xente corre a presentar proxectos por 1.000 euros, a seguinte vez van a ofrecer 800 e a seguinte 500, hasta que ao final ofrezan... Pagues ti dos teu bolsillo o novo logotipo de Nike. Efectivamente, esa é a lógica das empresas. Máximo beneficio, non? Con mínimo esforzo. Entón, eles sempre van a tender a dar menos. Isto é así. Bueno, aquí outro caso así bastante, unha captura dunha páxina na universidade, para que vexades así o personal, como... Necesito un logo para mi empresa. La empresa se llama rompesquemas.com. Es sencillo. Necesito un logo que se identifique con el nombre y que tenga que ver con la innovación tecnológica. Se pagará cuando el resultado sea plenamente satisfactorio. Aclaraciones del cliente. Solo admito propuestas de 10 euros. Bueno, esto así de triste. En fin. Bueno, pues para que vexades un pouco como está o patio. O sea, a xente por pedir, si cola. O sea, a xente botalle un morro increíble, ¿no? La veña, solo acepto propuestas 10 euros, rompesquemas.com. Este como humorista de televisión tiña futuro, Sí. Ahora como empresario... Bueno, a ver, máis cousas. Isto é unha campaña dun Twitter, dun colectivo que está moi a saco contra o tema o fenómeno dos crowdsourcing, no? E todos estes intermediarios así cutres. O Twitter chamase crowdsourcingsax.com, ben enlazado nos PDFs na guía online. Entón, bueno, sabedes que o dibuixo ten moita coña, porque é unha especie, está feito casi como un códice medieval, onde hai un demo que ven cun portátil, non? Entón o texto este en letra gótica dice: Beware of the saviors, o wicked scheme, cuidado co demo que virá a venderos, non sei que, vendades a vosa alma por eses 2 bocadillos de pementos, bla, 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 sede forte, resistida a tentación, etc, tal. Non collades o camiño fácil, non sei que, tal. Teñen moitos gráficos e datos así moi concretos e moi reveladores do tema do crowdsourcing. Bueno, logo hai outro tema. O problema do crowdsourcing é que, bueno, digamos que se poden apuntar a empresas que son máis ou menos túzaros ou non lles dá máis de sí, que non, digamos, non lle dan un gran valor ao que é o tema da imaxe, non? Do brand, digamos, da comunicación da empresa ou da imaxe gráfica. Pero que logo resulta que con este aluvión de concursos, de ofertas de crowdsourcing, logo chegan xente que dice, bueno, pois nada, se a xente traballa por 4 chavos, pois veña, vamos sacar un rollo así, un concurso sin premio, veña, alegría. Isto, que tamén o linkamos na guía, era un concurso de diseño de cuberta para unha novela de Ana María Matute, Olvidado Rei Gudo. Esta convocatoria saiu dun selo que pertenece ao maior grupo editorial de España. Vamos a decir que este grupo editorial empeza por P e acaba por A. Pedrorreta Agostini. Vale, ben. Bueno, pois nestas bases, estes señores, así tan guais, e tan filántropos, premio. El premio para el concursante ganador consistirá en, digamos, o concurso era, veña, queremos imos reeditar esta novela e vamos a sacar un concurso para sacar a portada. Premio para concursante gañador consistirá na publicación do diseño como cuberta da nova edición. Bravo. O premio é que che vamos a publicar.
Vamos sacar a túa obra, a túa portada en todos os libros. Bravo, premiazo, E logo, 7. Cesión dos dereitos de propiedade intelectual. El ganador acepta que cede a título gratuito con carácter exclusivo a editorial Patatín los derechos de reproducción, distribución, transformación y comunicación pública en todas las posibles modalidades, el diseño que envía a fin de ejercer estos derechos en todo el mundo, en todos los idiomas y por la duración máxima actualmente prevista por la ley. O sea que non solo non te pagaban nada como premio, sino que ademais estabas regalando a obra para explotar en todos os formatos, en todas as linguas e na duración máxima permitida pola lei, que son 15 anos. Este concurso, claro, que pasou? Provocou unha reacción inmediata, a xente do mundo da ilustración e da gráfica, montaron un change.org, que vamos, xuntaron en un par de días moitas firmas, bastantes miles delas, e ao final conseguiron que retiraran estas bases porque son unha auténtica tomadura de pelo. Estas bases non as manda un señor que non coñece o negocio. Estas bases veñen dunha editorial, dun grupo editorial. Cal é o perfil de víctima que se busca aquí? Pois moi fácil, porque pasounos a todos. Alberto Guitián e a Manel, que estamos aquí tamén. Cando ti estás empezando na profesión, a veces arde cho culo por publicar algo, porque vexan o teu traballo. Entón, aquí o que se busca é xente que está empezando e lle arde o culo por ver os seus debuxos publicados cun gran grupo editorial. Que, de verdade, aquí a suxerencia e pola experiencia que nos temos, ante todo, mucha calma, de Sinistro Total. Sí. Que non vos arda o cu, porque é mellor tardar 4 ou 5 anos máis en publicar algo cun gran grupo ou non publicar nunca cun gran grupo, pero cando o fagas, que sexan nas condicións que as fai o fulanito de tal, que xa ten firma, o menganita, que leva non se cantos anos e impón ela ou el as condicións, porque son autores de tirón. Xa non falo solamente do mundo gráfico, escritores, escritoras. Hai xente coa que estes grandes grupos negocian de outro xeito. Entón, aquí o que se busca é a víctima. Vamos a sacar un produto que agora nos saia de coste cero a conta de xente que lle arda o cu. Pois eso, que non vos arda o cu, porque logo ese olor a peliño queimado é horrible. Bueno, resumindo, que este tipo de concursos que veñen xurden un pouco da moda do crowdsourcing, bueno, que pasa? Que se están aproveitando da gran proliferación de ilustradores, sobre todo noveis, xente que está salindo á escena de mercado todos os días, que está saindo xente de todo o mundo. Entón, que pasa? Hai xente que a xente se aproveita desto porque hai oferta, un exceso de oferta de creadores. E xente que vai pasar polo aro, que vai traballar gratis a cambio dunha certa visibilidade. Non? Entón, o sea, tede eso moi presente, non pasedes polo aro, por aí. E ademais, cando neste momento, actualmente, vos tedes as vosas ferramentas para facer visible o voso traballo. Tedes Tumblr, tedes Facebook, Instagram, Behance, Twitter, etc, etc, etc. Vale, este é outro exemplo de concurso non ético especulativo que organizou Laboral, un evento cultural en Gijón, subvencionado con diñeiro público todo isto. Entón, o concurso consistía no deseño dun case, dunha carcasa de móvil. Entón, a xente respondeu, a maioría moita xente se puxo de acordo e respondeu en forma de folga xaponesa. O sea, mandaron un diseño, pero era non voy a trabajar gratis para que tú te lleves la subvención. Mourinho lle un canalla, lo deste concursín lle unha canallada. Bueno, todo o mundo troleou o tal, porque, vamos, era moito, moito morro. Bueno, damos paso ao seguinte tema, que ten bastante que ver con este do traballo especulativo, por certo.